Sin máis dilación, vamos a proceder á inauguración. Hoxe temos a fortuna de que nos acompañe Pilar García Porto, diputada da Diputación Provincial de Lugo, Nava Castro, diputada da Diputación de Pontevedra, o novo alcalde da Estrada, benvido, pechará o acto a recién nombrada tamén conselleira do Medio Rural, todo novo, María José Gómez Rodríguez. Así que moitas gracias a todos e boa tarde. Presidente do clúster de turismo, que sin iniciativas privadas non poderíamos falar de turismo senón exclusivamente. É para min un inmenso placer estar hoxe aquí inaugurando este primeiro gastrotour. Un gastrotour no que colaboran distintas entidades, distintas provincias, distintos concellos, distintas administracións, que entendo que é a maneira de avanzar e de levar os nosos produtos, o noso turismo, en definitiva, de vender Galicia máis aló das nosas fronteiras. E antes de rematar, quero desexar as nosas letras, como dicía Cunqueiro, 1000 primaveras máis, que teñades un fin de semana moi intenso, con moita actividade e que disfrutedes en galego, se pode ser, destas experiencias gastronómicas que hoxe nos mostran aquí. Moitas gracias. Estamos buscando o amigo. Sabes como te chaman? O amigo invisible. Levamos toda a tarde buscando. Anda ca cámara, grabando todo. Sin preparar el discurso. Son Alberto Rei, o técnico de turismo de Padrón, e vimos a esta feira Gastrotour do Ulla un pouco a promocionar todo o que leva Padrón co seu insignio, que resúmese nestes 4 folletos que temos aquí, que é o Padrón literario, o Padrón natural, gastronómico e o Padrón xacobeo. Aquí centrámonos máis ben no natural e no gastronómico, como xoias naturais como temos o Xardín Botánico e as principais árbores enlleiras de Galicia, que temos 9 en todo o concello, e sobre todo a gastronomía primordial que temos en todo o concello, como é o pemento de Herbón, a lamprea, o mercado dominical e toda a oferta gastronómica que ofrece
o noso concello. Os nosos produtos principalmente sí que son de temporada, como é a lamprea de xaneiro a abril e a partir de maio durante todo o verán o pemento de Herbón, e todos os produtos elaborados a partir de ese pemento, como poden ser pois bombóns, pimentón, queixos, mermeladas, etcétera, que se crean a partir dese principal producto. E depois é moi coñecido por todo o mundo que Padrón é o Verxe do Xacobeo por ser o lugar onde amarrou a barca o apóstolo Santiago, e temos a xoia da corona que é o Pedrón, que é o lugar onde se amarrou a barca que traía os restos do apóstolo. E que dicir do apartado literario cando temos as dúas principais figuras da literatura galega e española, como son Rosalía de Castro e Camilo José Cela, Premio Nobel de Literatura, e outras figuras que, ainda que sexan menos coñecidas, que teñen a súa importancia, como pode ser o trovador medieval Macías o Namorado. Todo isto en conxunto é unha oferta cultural, gastronómica e natural que se atopa en Padrón e que ten infinidade de actividades que se poden complementar con turismo activo, con museos e con unha infinidade de actividades que podemos facer calquer día do ano na nosa localidade, co cal invito a calquera persoa que se quera chegar ao noso municipio a informarse e poder disfrutar de calquera das nosas variantes turísticas. Me salgo de aquí. E bueno, comida, xa está. Pois porque el sendo moi novo, marchou a Fábricas. É un animal moi diferente do porco, pero aínda así recorda bastante o xamón, vale, tanto en textura como en sabor. Realmente aquí, tradición de foie e de comer pato non tiñamos, en España sí que hai, pero é Vilar de Vos porque era un galí, porque el tiña finca ali para poder criar e despois, vale? E iso é o que elaboramos a partir da pechuga. A ventaxa do xamón de pato frente ao do porco é que é moi fácil de cortar, porque non ten oso no medio, vale? Preparado, o que temos que facer é abrir a lata e quentala, vale? Correxir sal, porque é verdade que ten sal, pero está, bueno, está, por se alguén o quere un pouco máis salgado, pode añadir.
Ola, son Tamara Castro, son a responsable da marca Sacrapastas. É unha marca que nace para manter viva a tradición centenaria da receita das galletas de Xián que facían as nosas avoas na parroquia de Taboada, e creamos a marca para dalas a coñecer e darlle un valor engadido. Está inspirada no propio territorio no que estamos, en Ribeira Sacra, levan diferentes gravados do arte románico plasmados en cada galleta, as ondas do río son as que dan a forma a galleta e a imaxe é unha xacia que é unha serea dos ríos, que é un homenaxe ás nosas avoas por haber mantido esta receita. É un produto totalmente artesanal, non leva ningún tipo de conservante nin aditivo, apostamos polo selo de artesanía alimentaria que certifica que é un produto 100% artesán con produtos de calidade.
Bueno, son Martín, de 100%, nos vimos de Cenlle, do Ourense, en pleno corazón do Ribeiro, e nós somos criadores de porco celta e facemos o proceso completo, é dicir, que facemos elaboración, despiece e creamos os nosos propios embutidos. Temos embutidos tradicionais e despois facemos embutidos innovadores, como pode ser o chourizo con pemento de variedade padrón e como pode ser a nosa gama de chourizo e salchichón de vaca freiresa e porco celta. Intentamos que a alimentación natural que lle damos aos nosos animales e a súa cría en extensivo se traslade á comida que queremos trasladar ao noso público. Intentamos que teñan o menos conservantes posibles e facelos da forma máis tradicional. Intentamos tamén que eses afumados tradicionais poidan chegar outra vez ás casas, xa que sabemos que cada vez hai menos xente no rural. Colaboramos cun proxecto de recuperación de terras onde estamos recuperando 10 hectáreas de terra gracias aos nosos animais. E nada, esperamos que vos guste o noso proxecto. Fómonos para unha aldea moi pequeniña de 14 casas e hicimos Eu son Daniel Pérez, son da queixería de Aniberto, de San Simón da Costa, e o que teño é queixo do país cremoso, queixo con pimentón, e o noso produto estrella, como todo Dios nos valorou desde o primeiro, que é o queixo San Simón, de denominación de orixen de San Simón. Temos 2 formatos e 2 tipos de curación, vale? E aquí estamos, pois mira, estamos aquí facendo un maridaxe para que provedes aquí os nosos compañeiros antes de que veña así a xente para desayunar, de queixo patelo moi cremoso con mermelada extra de kiwi e zanahoria de Nela Grumet. Todos os produtos co selo de garantía de artesanía alimentaria de Galicia. Un desayuno, veña. Xa desayunei. Hola, son Silvia Garriga de Nela Gourmet, de artesanía alimentaria. Facemos mermeladas creativas en San Cristóbal de Cea. Mermeladas creativas porque son un pouco diferentes ao habitual, son combinacións de sabores, de froita, sen azúcar, unha parte sen azúcar e outra parte para maridaxe, para maridar con carnes e pescados. Pois son Nuria, a propietaria de As Camposeiras, que é esta marca que vedes aquí de mermeladas. Son de Oleiros, do lado de Coruña, e as mermeladas salen basicamente da Reserva da Biosfera das Mariñas Coruñesas e Terras do Mandeo, que estou asociada a esa marca. Dende fai 3 anos xa estou en artesanía alimentaria. Basicamente o que vos podo contar é que estas mermeladas fanse de forma artesanal, co produto de tempada, dependendo da cantidade de produto que haxa dun ano para outro, pois haberá máis cantidade ou menos cantidade. Traballo en feiras ou a través de tenda pequena, tenda de barrio, delicatessen. Bueno, se queredes calqueira cousiña, podedes consultar a nosa web para mirar onde nos podedes atopar. Son para llevar, Chámome María José, son a propietaria de Chocolates e Bombóns Moreno de Ribadeo. Somos unha fábrica que temos 83 anos e que seguimos a tradición familiar. Fundou meu pai e nosotros agora, aparte de facer o chocolate que se facía en aquel momento, que era chocolate á taza, pois facemos chocolate libre de gluten e sin proteína de leite. Utilizamos as mellores materias primas, o noso chocolate negro é ecolóxico, además está certificado polo CRAEGA e tratamos de chegar a todos os públicos, sobre todo aos que tenen algún problema de algunha alergia alimentaria. Estamos moi contentos de estar aquí. Esperemos que vos gusten os nosos produtos. Que non sei exactamente para onde vai, pero bueno. Hola, eu son José Ramón Vilela, viño de Lalín, represento a empresa do Beiteiro e, entre outras cousas, facemos a granola artesana
galletas, caramelos de mantequilla salada e facendo patria os porquiños do cocido, porque sendo de Lalín temos que facerlle unha homenaxe ao noso produto estrella. Ola, eu son Andrea e pertenzo á cooperativa Campo Capela. Nós somos unha cooperativa pequeniña que estamos no concello da Capela, ao norte da provincia da Coruña. A nosa produción se basea en queixos feitos con leite cruda. Baseamos en 4 tipos de queixo, 5 concretamente, a nosa produción. Facemos queixo tenro en diferentes formatos, queixo con chourizo de porco celta e pimentón. Facemos queixo de inverno, que é o conocido como queixo da Naviza, que na nosa zona é un pouco complicado de producir polo clima, que estamos cerca do mar. Despois temos o mouro, que é un queixo feito con café e canela, que ten varios premios a nivel internacional. Temos tamén o tipo tetilla, que é o único feito da denominación de origen con leite crudo. Polo que máis se nos conoce a nivel Galicia é polo requeixo. A diferencia do requeixo do sur, é un requeixo máis líquido para tomar con culler e que fai 30 e algo de anos levamos facendo unha festa ao finales do mes de agosto. Vamos a levantar así. Hola, bons días. Bueno, nada, estamos aquí no stand da Deputación de Pontevedra. Eu son Iván Méndez, jefe de cociña do Celta de Vigo. E, bueno, estamos aquí facendo un show cookings. Hoxe imos facer unha empanadiña de mexillón de Galicia con seta shiitake, do stand de Maremonte, que é un compañero. E uns empanadillas de xarrete de terneira frita con queixo de Arzúa Ulloa e un tataki de atún rojo con un pureciño de calabaza ecológica. Onte fixemos uns tacos de salmón con un poquinho de mazán, Granny Smith e aguacate e logo, se nos dá tempo pola tarde, faremos outra elaboración con mexillón de Galicia tamén. Mexillón de Galicia para empanada, masiña, sal. Hola, son Alberto Fernández de Menduiña, microcervexeira de Cangas do Morrazo, constituída en 2008. Somos dos pioneiros en Galicia elaborando cervexa artesanal. Neste momento temos 7 tipos distintos de cervexa artesá. Son todos produtos 100% natural, non está filtrado, non está pasteurizado, non ten conservantes, temos tempo de garda extra, tardamos mínimo 3 meses en cada lote. Facemos desde os estilos máis clásicos, estilo, unha loira, cervexa rubia ou tostada, cervexa estilo irlandés. Despois xa temos outras cousas un poquinho máis especiais, como a duración en madeira de carballo ou algunhas que teñen anos de tempo de garda. Dúas cervezas tamén sen gluten e, temos un variado bastante, cervexa tamén tostada, cervexa negra e eso, produto totalmente artesanal e natural desde 2008. A nosa bodega é respetuosa medioambientalmente, traballamos con placas solares, utilizamos auga da chuvia en parte do proceso productivo para enfriar o mosto antes de leválo a fermentar. O bagazo tamén resultante da produción utilizámoslo como compost para a nosa plantación de lúpulo e, temos conciencia medioambiental. Utilizamos tamén pellets para a caldeira, tamén que utilizamos no proceso productivo e, temos bastante conciencia en relación ao medio ambiente. Por aí me dicía de chorizo, pero non puxo chorizo. Entón, con setas, sabes? Hola, son María. Veño representando as maruxas de nata. Somos unhas das rapazas que as facemos unha a unha, as maruxas. Temolas en diferentes formatos agora, que as temos tamén en chocolate, bañadas en chocolate negro e chocolate con leite.
son unhas galletas ecológicas. Pouco máis teño que decir. Simplemente que as veñades probar, que están moi boas. La masita, una masa muy sencillita, Vale. Harina, levadura, agua, un poquito de aceite de oliva y sal. Una masa de toda la vida, ¿vale? Vamos a estirarla. Lo que me gusta de hacer es, fijaos, con la salsita del propio fondo de mejillones, para pintarlo, ¿vale? Para que le dé un poquito de color y saborcito a la masa por encima. Entonces voy a retirar un poquito del juguillo este y luego cuando pintemos vamos a pintarlo por encima. Fuera del fuego ya para que se nos queme el pimentón, toda esa historia. La chica de Mantequilla. Listo, vamos a ver la queda. Ves que suelta un montón de líquido, ahora escurramos un poquito, ¿vale? Perfecto. Vale, la derecha va bien, Foi con moita humildade, ata hoy, cando retomamos esas actividades, ese camiño, manter un estreito contacto coa natureza e recuperar esas leiras que os nosos avós xa traballaban. A cita ten a súa lógica. Por iso digo que xa ten que acabar de congelar para que teña ou unha vez que non lle gustase ou que se lle fixese forte. Lo mesmo tempo deixando flora adventicia, é dicir, ali desarrollase todas as lugares que chamamos malas líneas, onde deshidrata a guiñora, ese polvillo que queda, se pode facerlo extractos e pinturas e porque con que tienen que anotar todo, si llega, está ya. Bueno, pues nada, boa tarde, gracias por vir. Y nada, empezamos entonces primero coa cervexa. Coméntovos. Bueno, son Alberto Fernández de Menduiña. Esta ven sendo o estilo máis habitual. Bueno, por certo, esta é unha cerveza que non ten gluten. Traballamos con algunhas delas, tanto Lobisón e IPA como a Loina, son cervezas que non teñen gluten. Me comentan aquí que esa cervexa ten un... Sidra garda relación ca cervexa e co que estábamos comentando no que é o xeito de producila, na artesanía, pero como moi ben nos...
mirando. Como vas? Traballa esta xente, xa se cansar. Home, non extraño, isto é un traballo de... Bueno, e algún toque así, toque tenes que ter. Isto é máis horas. Por iso digo, es que te... Una carne. Estou contando os pelos para fazer a ala. Cuidado, Jesús, que te engancho. Vamos hacia atrás. Pescades? Sí, sí, claro. Sí. Creo que che decía eu, incluso hai... Son preciosas, Hola.
Boas tardes, estamos en Gastrotour da Ulla. Isto é unha das primeiras feiras hasta certo punto sectoriales que se fan en este país, nas que se meten dentro dela unha serie de elementos que son dinamizadores do sector rural. É interesante ver como se pode xuntar toda unha serie de, digamos, de sectores que teñen que ver con medio ambiente, pero ao final van facer que a actividade rural vai adiante, como poden ser, desde logo, a gastronomía, como poden ser, desde logo, toda a produción agrícola e, en este caso, bueno, decidiron contar tamén co sector da pesca, que é outro dos sectores dinamizadores, e fixémono a través de unha pequena xornada de montaxe que continuará nos próximos días, durante o que os artesáns de artesanía de Galicia, que somos produtores de artigos de pesca, facemos unhas pequenas escolmas do noso traballo. De alguma maneira. Estamos aquí en Gastrotour do Ulla. Fui invitado para facer unha demostración de montaxe de moscas. Estivemos montando moscas de salmón, moscas de troita, de reo, algún muñequiño para as nenas, algún broche para as mulleres. E, bueno, pasando aquí o día e disfrutando da compañía de compañeiros e de aficionados da pesca como a min, que se acercaron hasta aquí para poder compartir experiencias e vivencias no río e máis no mar.